Moitas gracias, señora presidenta, e boa tarde a todos e a todos. A realidade é que o absurdo empeño do Partido Popular por salvar al 11 nestes momentos alcanza e mesmo sobrepasa xa o absurdo. Vostedes saben, os señores do Partido Popular, que estas alturas al 11 non ten percorrido xa, é unha lei que non ten salvación, que está en fase terminal, e iso é unha evidencia. O Congreso dos Deputados aprobou a súa paralización, pero que máis, todos os partidos están en contra da 11, agás os señores do Partido Popular. E vostedes semella que non entenden, que aínda non asumiron que o tempo das maiorías absolutas do Partido Popular rematou, polo tanto non ten sentido apostar por unha lei que só vostedes defenden. Eso é unha realidade que teñen que asumir, teñen que asumir. Póñolle un exemplo. O 21 de abril, o pasado día 21, o Ministerio de Educación convocou unha xuntanza técnica para organizar as reválidas. E tan só asistiron as comunidades gobernadas polo Partido Popular, 5 en Navarra. 11 comunidades autónomas deixaron plantada o Partido Popular. Neste momento, a día de hoxe, o 70% do alumnado de terceiro e sexto de todo o Estado non será convocado para realizar as súas reválidas. E vostedes, erre que erre coa reválida. E saben que non hai maior inseguridade xurídica, non hai maior inseguridade xurídica que aprobar unha lei que non se pode poñer en marcha. Eso sí é inseguridade xurídica. E vostedes insisten nunha norma que provoque inseguridade xurídica porque soamente vostedes apostan por ela. E esa é a realidade. Al 11 non se vai aplicar, as reválidas non se van aplicar. E vostedes, que son os grandes defensores da gobernabilidade, deberán de entender esa cuestión e a partir de aí poñerse a traballar. Pero bueno, insisten no error, creo que sobre esta cuestión debatimos xa suficientemente neste Parlamento, polo tanto vou decir que coincido en líneas xerais coa iniciativa defendida polo Grupo Socialista, pero quixera, tamén por avanzar e por incorporar novos elementos ao debate, facer un par de matizacións, dúas matizacións. En primeiro lugar, non asumo o relato de que tivemos demasiadas leis educativas en España e que cada goberno que chega implanta a súa propia lei. Sei que non é políticamente correcto, pero eu non o asumo. Vou explicar por qué. No Estado español ten habido dúas grandes leis educativas nos últimos 50 anos. A Lei Xeral de Educación, de 1970, e a LOCSE, en 1990. Non son demasiadas. A partir de aí, hubo reformas e modificacións da lei. A Lei de Calidade foi un intento de modificación, pero frustrado, porque non se levou adiante. E a LOE foi unha reforma parcial da LOCSE. Esa é a realidade. Polo tanto, agora, al 11, é un terceiro intento de grande reforma, pero tampouco vai ser aplicado. Polo tanto, en 50 anos, levamos dúas grandes reformas educativas. Non podemos extender un tópico que non é real, que non é verdade, por moi asumido que sea, de xeito irracional. Segundo matiz, tampouco asumo que o consenso sea o grande reto educativo do noso país. Non é certo. Os grandes retos do noso sistema educativo son, en primeiro lugar, acadar un ensino público universalizado de calidade para todas as persoas, independentemente da súa condición social, económica, étnica ou persoal. Primeiro grande reto. Segundo grande reto, acadar un ensino laico, onde a religión quede fora do ensino público e reservado ao ámbito do privado. Eso sí é un reto. Terceiro reto, acadar un ensino público de calidade con suficientes recursos e cadros de persoal, reservando o dereito de elección a centro, é dicir, o dereito de escoller centro privado, a aquelas persoas que queiran ou podan pagalo, e polo tanto, deixar de derivar recursos públicos ou ensino privado. Polo tanto, eliminación progresiva e paulativa dos concertos educativos para garantir un ensino público de calidade. Cuarto reto, asumir as aportacións da pedagogía, da psicología, da sociología e artellar un modelo educativo científico, o contrario do que fai al 11, onde se perpetúan e se defenden cuestións que non teñen contido científico, como é a segregación do alumnado, absolutamente acientífico, como é utilizar metodoloxías de ensino absolutamente superadas. Al 11 é unha lei acientífica, fora do seu tempo, recupera reválidas, recupera o modelo de aprendiz a través da FP, onde o que se fai é sustituir empregados con antigüedade para establecer traballadores simplemente polo caldo, como nos anos 50. Polo tanto, recuperar un modelo de ensino de calidade. Quinto lugar, poñer o ensino ao servicio da sociedade.
entender o ensino como unha palanca social que define o noso modelo de convivencia, que define o que somos e que, polo tanto, define tamén o que queremos ser. E non facer como se está actuando na actualidade, que é entender o sistema educativo o servicio do mercado laboral. E iso non é a función da escola. Sobre estes 5 elementos se pode mellorar o ensino. O consenso polo consenso, dende logo, non mellora o ensino. E moito me temo que coa dereita vai ser imposible traballar sobre estes 5 elementos. Do que temos que conseguir é acadar un contrapoder a esta dereita para conseguir levar adiante as reformas necesarias para mellorar o ensino. Gracias, señor Vázquez. Máis nada.